Hola, son Rubén Bastón de Bueu, director de Marketing for E-Commerce, un medio especializado en marketing e comercio digital. Que para min o galego? Pois para min o galego é como casa, ¿no? Ese campo base, ese sofá e mantiña o que sempre volves despois do traballo. Porque claro, eu por traballo teño pois equipo, aos clientes, a audiencia en toda España, en Latinoamérica, entón tócame, ¿no? O cotidiano laboral vivilo en castelán. Entón, o resto, pois a casa, a familia, os amigos, todo o demais, pois adoito vivilo en galego. É certo que no traballo disfruto moito cando me cadra pois falar con alguén de Portugal, con alguén do Brasil ou galegos repartidos polo mundo, que ben sabedes que hai moitos. Nese momento daste conta de que o idioma se converte nun conector, ¿no? Que fai como un fío invisible de conexión, facilita as relacións e xera un punto de irmandade que é unha gozada, tanto coa lusofonía como cos galegos emigrados. Emigrados, ainda que sea en Madrid, Sobre a palabra favorita, a min gustame moito os dialectalismos, non? As cousiñas así máis locais, encántame isto que temos aquí no Morrazo de mirar para todo, ou ir á praia no brán, ou que me doian as fridas. Se houvese que escoller unha palabra, pois vou mo sentimental, eu ao final veño de mar, de pai, padriño, avós, mariñeiros. Recordo con moito agarimo cando o meu avó, desde a casa mirando a ría, había uns reflexos no mar, un banco de peixes, no? Que estaba facendo reflexos co sol. Dime, ti sabes como se chama isto? Nin idea. Dime, iso chamase almeiro. Ostra, almeiro, que poético, que maravilla. Despois descubrín que realmente a palabra oficial era armeiro, pero había aí un punto dialectal con ese rotacismo da R no L. Pero claro, para él, de novo, cando estaba pescando a baixura, coas artes sávegas, ver eses reflexos do sol na superficie do mar era a pista de que aí había que atar as redes, ¿no? Así que quedeime para sempre con esa palabra de banco de peixes, almeiro. Ala, bicos!